Son teleoperadora no Servicio Técnico de Rende fai 17 anos. Ao principio atendíamos tecnoloxía sencilla, como modems telefónicos, e agora atendemos tecnoloxía moito máis complexa como tres ollos ou rebobina. Pois é moi variado, atendemos desde consultas de informáticos que nos fan consultas avanzadas hasta persoas maiores que son moito máis sencillas. Damos un soporte técnico completo, non nos limitamos a mandar un técnico. Anécdotas hai moitas, pero acórdame dunha persoa que me chamou para botarme a bronca porque lle cobrábamos películas de adultos que ela non comprara, estaba segura que non as comprara, e días despois chamou para pedir perdón porque confesaran ao seu fillo e ao seu sobrinho que mentras todo o mundo cenaba en Navidade, eles deuselles por facer trasnadas. Pois un cliente cabreado non é fácil. O que eu fago é poñerme na súa pele e intentar deixar que se explique, mantendo a calma e que me conte todo o que poida para intentar axudalo no que este na miña man. O que máis me gusta con diferencia é poder axudar os demais. Cando ti atendes un cliente e o deixas con servicio nese mesmo momento, pois sínteste ben. Iso é algo importante en calquer traballo como na vida. E tamén me gusta porque che dá a posibilidade de estar a última na tecnoloxía, iso tamén é bonito. Non é necesario que nos chamen para dar as gracias, pero moitos sí que o fan na propia chamada, e outras veces tamén nos chaman para agradecer a atención de outros compañeiros, como os das tendas ou os instaladores. Nos o que facemos neses casos é transmitirlle a esos compañeiros a felicitación, porque a todo o mundo lle gusta que lle valoren o traballo. Penso que é pola nosa actitude. Por exemplo, cando entra no servicio un compañeiro que vende traballar para outra operadora, ten que cambiar o chip, porque eles están acostumados a facer todo polo procedimento e aí se quedan. Non sei, sempre que podemos vamos un poquinho máis alá.